amigos, un domingo máis nos atopamos aquí en Domingos en Festa e na sección de Coñecendo a. Hoxe imos a coñecer a unha persoa que, valga a redundancia, é moi coñecida xa aquí en Galicia e en Ourense. Trátase dun cantante, dun artista ourensán que se chama Marcos Pardo. Está participando no programa de recantos de Luar na televisión de Galicia e hoxe pois teremos o placer de estar aquí compartindo unhas verbas e coñecendo un pouco a Marcos Pardo. Hola Marcos, que tal? Hola, pois ben, aquí agradecendo poder compartir con vos estes minutiños. É un placer para nós o terte aquí. Que repertorio nos vas a facer hoxe? Pois hoxe vou interpretar as cancións que me tocaron defender no programa de recantos en Luar, onde estou. E van a ser Eu son aquel, a versión galega de Rafael, Granada tamén en galego, e por último Violentas Imperiais, que hai pouquiño me tocou interpretar en Luar. Granada, unha canción realmente importante e interesante no teu debir no programa. Que tal xa con Andrade? Hai máis feeling, menos feeling? Evidentemente vamos a ir evolucionando a nivel de eu concursante, pois vou intentar tomar nota dos consellos que me dá o xurado, a pesar do que se poida ver a nivel de televisión, dos rifirrafas que haxe tal, eu podo dicir que estou moi contento e que intentando aprender sempre, facer mellores actuacións, e a seguinte que me toque, que todavía non sei que canción será, pois quero facela todavía mellor. O mellor que poida dar, darei. Realmente, contanos, estás traballando, en que medida estás traballando na búsqueda, cal é o teu objetivo para a búsqueda desa profesionalización dentro do mundo da música? Pois, evidentemente, formarme en todo o que poida e todo o que este dentro da miña man, tanto preparación psicolóxica como física, como a nivel de formación, todo o que me poida formar, benvido sexa a partir de agora, aprender a escoitar as críticas sempre constructivas, seguir escribindo, compoñendo cancións en a miña casa, pois, machacándome, na boa palabra. Cales son as diferencias entre o artista e a persoa? Pois o artista é que tens que dar unha imaxe fora do que ti sintas ou non nese momento. Transmitir sempre o que a canción di, pero separar, deixar todo atrás, todo o que teña que ver cos teus sentimentos, pois ti vecho un día mal, loco, hai que adaptarse sempre á canción que se vai representar nese escenario e, sobre todo, pois ofrecer o artista que a xente quere ver sobre o escenario. Un soño? Conseguir o que quero, a carreira musical, sería un soño. As posibilidades que lle ves a iso? Posibilidades, vexo sempre cando siga esta estela de traballo, de constancia, de non deixar cando remate o programa que quede aí ou que quedar unha simple nota, unha simple actuación bonita. Quero seguir medrando e seguir, sobre todo, traballando, porque eu creo que esa é a clave de todo nesta vida, o traballo. Pois, amigo Marcos, che pediría que me servises un café, pero vou a ser menos malo, porque non te... No gremio no que traballaches de camareros hai grandes camareros e grandes voces, ti eres unha persoa deso. Eu esperaba que ese soño fose que Andrade che puxese un D. Xa que non queres un D de Andrade, nos vamos a poñer un 7,5 e vamos a esperar a que remate o programa e vostedes vexan a actuación para que vostedes lle poñan ese 10. Amigos, deixos con vostedes e con este artista, Marcos Pardo. Moitas gracias. Marcos, representante de Ourense Norte no programa Luar. Exacto, Ourense, o noso Ourense Norte. Ourense Norte. Eu son Andrade, encantado de coñecer. Encantado, un día. Son xurado do programa Luar e me caen ben os camareiros. Estupendo. Moitos de vos o mellor o coñeceredes por a polémica, esa que é unha polémica que non existiu realmente, pero de verdade que se o escoitades é un rapaz que vai en constante progresión e melloría. E vos digo unha cousa a día de hoxe, esa melloría continúa e continúa día a día e coa puntuación que quitou outro día, entre outro, gracias a xente como a vostedes, que seguramente algún de vostedes votou, pois Marcos está na fase final do programa de recantos e esa é unha oportunidade increíble e única que dá a televisión de Galicia a todos aqueles que queren destacar. E Marcos nos representa a nos, con Marcos espero e desexo que disfrutedes. Nos vai a cantar a primeira canción coa que debutaches neste programa, que se chama Eu son aquel, a versión en galego de Rafael. Eu tamén son eu son así. Señores e señoras, Rafael na voz de Marcos Pardo. Que por quererte xa non vive
vida. Eu son aquel que na distancia te vixía, o que te espera, o que desexa, aquel que reza cada noite polo amor. Estou aquí, aquí, para quererte. Estou aquí, aquí, para durarte. Eu estou aquí, aquí, para dicirte que toda mí que te amo. Eu son el que por reterte dache a vida. Eu son aquel que na distancia te vixía, o que te espera, o que desexa, aquel que reza cada noite polo amor. Eu estou aquí, aquí, para quererte. Eu estou aquí, aquí, para durarte. Eu estou aquí, aquí, para dicirte amor, amor, Gracias, muchas gracias. Granada, tierra soñada por mí. Cantar que sempre xitano cando é partir. O meu cantar feito de fantasía. O meu cantar flor de melancolía que eu che teño que Granada, terra ensanguentada en tardes de touros, muller que conserva o embruxo dos teus ollos mouros. Eu soño unha lenda xitana cuberta de flores, e vivo a tua boca encarnada, mata delicada que fala de amores. Granada, manuela cantada en coplas preciosas. Non teño outra cousa que darche que un ramo de rosas, de suave fragancia que lle de amargo a Virxe morena. Granada, a tua terra está chea de lindas mulleres de sangue, de sol. Cortouse, lo bueno. De sol. Gracias, gracias. Para que se poida desenvolver un programa como Domingos en Festa, fai falta que haxa xente que confíe no proxecto, que haxa entidades non só públicas, sino privadas, que realmente confíen nun proxecto como este. Trátase de JBA Servicios Inmobiliarios e de Orixe Comunicación. Si son tan amables de acercarse hasta aquí.
están por aí no público. Non os vexo, pero porque os focos, os técnicos de luces son os capullos, empezan a meter todos os focos nos ollos. Si podedes vir, por favor. Laberinto, moi boas. Sí que estamos moi ben acompañados. Vamos a chamar que venga José de JBA, non sei por onde anda. Un aplauso para JBA. Explico por que está Abelino. Abelino nos bota unha man neste programa buscando empresas que axuden a promocionar este tipo de actividade. E desde o primeiro momento, fai 3 anos, JBA estivo connosco apoiando esta iniciativa. E ele é o gerente de JBA. E con este, o que queríamos ter hoxe é un pequeno detalle. Primeiro agradecer a Abelino a súa colaboración para buscar xente que apoie este evento. Contanos un pouco, Abelino, como diches atopado e como foi, se foi fácil ou difícil atopar pois, o feito de que JB apoyase este proxecto. Bueno, primeiro decir pois, que non é difícil, porque José Bailón, Pepe, os amigos, e se presta a todo o que fixemos. Está apoiando os domingos en festa, está apoiando a Marcos tamén, a súa firma, e bueno, ten a desgracia de que temos as oficinas moi cerca. E eu cada vez que necesito algo, pues me desplazo hasta allí y digo, Pepe, podríamos apoyar esto. Y siempre que sea cultural y siempre que sea corralese, Pepe o fai. Y como dices, sí, lleva desde que empezamos apoyándonos ano tras ano. O sea que eso sí que merece un aplauso. Bueno, eu como representante de Queixumes dos Pinos e en nome de toda a asociación dar as gracias, de verdade, porque a difusión é moi importante para nós e o feito de que xa estés aquí, pois para nós é moi importante, porque aparte de colaborar na difusión, pois estás aquí e que che queremos facer un pequeno agradecemento, e un agradecemento que che damos aquí con un diploma que vai aí, por favor, que... Bueno, aí está, les quitando ese diploma para JBA Servicios Inmobiliarios, e che regalamos unha revista e un CD. Esta revista é o número 2 da revista Bugalla, unha revista coa que está colaborando connosco a diferentes institucións, dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística, Diputación de Ourense, a Federación Internacional de Folclore e todos os escritores que colaboran actualmente nela, e un disco que se chama Interritmos a través dun programa de cooperación que levamos a cabo como Ministerio de Medio Rural e Agricultura. Entón, pois, simplemente un pequeño cariño e che queremos deixar o micro pois, para decir si queres unhas palabriñas. Nos solo das as gracias, non temos nada máis. Nada, gracias a vos. Moitísimas gracias e que outros 3 anos continúes apoiando este proxecto. Moitas gracias, Abelino, tamén. Un placer.